que entendendo que tendo en conta todas as cousas que están pasando agora en Turquía e a pesar de todo isto, están todos en, tanto en Turquía como aquí tratando de manter unha actitude positiva. Esa árbore que está aí no chan pintada é o símbolo da, o símbolo do parque, das árbores do parque. E que quen queira que pode escribir neste, neste cartaz aí no chan. Non queremos perder sin vosotros luchar. Queremos resistir juntos, queremos perder juntos, si, tenemos, si vamos a perder. Ao mesmo tempo, a resistencia ten outros aspectos. Porque é a primeira vez que a xente de Turquía comprende que a resistencia é importante para cada resultado. Bueno, me está tratando de explicar o que o presidente Erdogan chamou a toda a todos os protest, a toda a xente que protestou, o que pasa é que non hai unha traducción en inglés para esta palabra, pero significa sí, bueno, básicamente xente que non ten ningún tipo de consideración. Bueno, estamos afeitos a que nos chamen tamén aquí estas cousas, así que sabemos a que se refire. Por eso a xente de Turquía como produciu un novo tipo de verbo chopular. Vale, que este, estas persoas están facendo isto. Me gusta chapular, podemos ver aquí. Todos os días estoy chapulando. Esta parte tienes que reír un pouco. Vale. Que se pode axudar a xente en Turquía de moitos xeitos. Como se podedes poñer nos balcóns das vosas casas cartaces de apoio a Turquía en contra da violencia en Turquía. Bueno, por suposto, compartir toda a información que se poida en redes sociais, e-mails e todo o que poidamos e teñamos na nosa man. E que... E que, bueno, despois hai todas as páxinas onde se acadan sinaturas para en apoio ao movemento en Turquía. He hablado moi bien, entonces, muchas gracias. Bueno, sinto moito, a mellor era unha oportunidade para que todos paran, que realmente o que estou pou como pola cuestión do parque ese que no centro de Istambul que iba a facer un proxecto especulativo e despois unha protesta pacífica que desencadeou unha resposta do Estado é realmente a estrategia do capital, non? A estrategia dos Estados contra criminalizar calquera movimento popular que busque pois, iso, conservar ou construir polo seu camiño.